maio. Maio sempre é un mes moi especial, sobre todo porque o da Zasete é o Día das Letras Galegas. Este ano está dedicado a Antonio Fraguas, que xa falamos, xa trouxemos aquí algún libro sí, dedicado a él, algún, algún era para como material, digamos, didáctico, e outros achegábanos a figura de, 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 Antón Fraguas. E hoxe traemos para, para nenos pues, e neste María caso, Contar. efectivamente, o que traemos ven sendo un pouco biografía e algo de obra, pero sí dirixida a, a xente máis nova. Por un lado os bolechas, que na súa colección as miñas primeiras letras galegas, que si sí que xa temos presentado de outros, de outros autores, autores, tamén dedicado pois neste día caso o que fan é eh, unhas protagonistas, eh Loli, no, Pili, sempre me confundo polo velo, Pili, Pili, Pili vaise disfrazar de Antonio Fraguas, ah. e eh, aparte de contar un pouquiño así por riba algo da súa vida, moi pouco, o que fan é ir intercalando eh trociños de, das súas obras. obras. Neste caso, pois uns contos que se titulaban O que eu sei das, o que eu sabía das serpes. Entón, pois bueno, vai contando, contando varias historias. varias cousas relacionadas ca, ca serpes, non? E uh -huh. ao final de todo, pois trae eso, unha pequeniña biografía máis específica onde noceu, a que se adicou, uh -huh. trae ao final un mini dicionario cas palabras, cas palabras así que palabras podan así ter que algún pode... problema. Para os máis pequenos, uh -huh. esta, Penedo, Lagarto Arnal, Cuspe, Basilis, Basilisco, Basilisco, eh Ledicia. Uh -huh. Bueno, pois me pareceme es que así... hai que decir que os Bolechas teñen unha sensibilidade especial cas letras, coas letras galegas, eh. E eh, sobre ter... todo que, de, o sea, son os personaxes que os rapaces resultan moi cercanos, então sí, por eso, si por eso sempre, no é, no tal. Es ademais acábanse os libros rapidiño, pois temos entón os Bolechas con Antón Fraguas e esta outra. E temos esta outra que é de Xos Antonio Neira Cruz, que se titula Antonio bueno, As vidas de Antonio Fraguas. E as vidas e, de? As vidas de, porque será unha colección referida a distintos autores. A distintos autores, e este, en este caso. O de Antonio Fraguas. Uh -huh. E a min este parece moi interesante, porque non é unha simple biografía. A mellor aos rapaces xe resulta máis pesado ler unha biografía así e tal. E o que fai Neira Cruz é novelala. Entón, o protagonista ten unha nave que se chama Carpe Diem 4, a miña nave de última xeración, uh -huh. na, coa que empezou a alterar os parámetros xeotemporais, É dicir, o que fai é viaxar á época tempo. dos personaxes ca, cos que se vai relacionar. Neste caso, viaxar á época os anos de Antonio Fraguas e interrelacionar con el. Digamos que, de xeito novelado, o propio Antonio Fraguas lle vai contando un pouco da súa vida. Como vive, o que fai, o, o, entón, que pasa, o que, que escribe. Entón, eu creo que para os rapaces pois pues, resulta eso moi fácil. Ameno, entender, é máis ameno, é moi ameno. Tamén para, <laughs> tamén para nós, eso de, de viaxar no tempo, de poder <laughs> entrar nunha nave, non? É todo o que é claro, aventura... <laughs> A nós tamén nos vai, eh? tamén nos subíamos na nave eh, e marchábamos pa, sí. pa outra, para outra época. Bueno, pois vamos a empezar destos que vamos a dedicar máis espacios a Antonio Fraguas, pero bueno, empezamos co, pues si con estas cardiografías, cardiografías, cardiografías máis faciliñas. Faciliñas, máis que faciliñas porque van dirixidas a un público. Vamos, máis pequeno, hai vamos, pequena, por públicos, entón. pois, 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 pois máis pequenos de feito, é que as outras as presentamos. Si, sí, vamos a presentar tamén pero, outros libros, outro tipo, pero sí, que non son para <laughs> que non son para para mozos <laughs> nin para nin para, nin para, nin para, sí, nin nin ni para adolescentes nin para cativos, para, sí. para cativos. Entón, empezamos con estas que tamén le podemos botar nos unha ollada e os pais dos nenos tamén. Pois empezamos, homenaxes a Antonio Fraguas, vamos cos bolechas Es con José Antonio Neira Cruz.